Benvidos, benvidas á derradeira conversa destas quintas xornadas do Entroido de Galiza, unhas xornadas que comezamos a pasada semana e que, a diferencia doutros anos, non, pois estivemos en primeiro lugar gravando e logo xa subindo as nosas plataformas de iVoox, Spotify e YouTube. Como sabedes, a semana pasada comezamos, porque xa están subidas, co Entroido da Illa de Ons, unha conversa co investigador Xosé Manuel do Pazo. Continuamos co Antroido de Cerqueda, en Malpica, tamén co Entroido de Ribadetea, tivemos o Entroido de Laza mediante unha proscripción da curta da Laura Prieto, a súa autora. Tivemos tamén, que está recén subida, o Entroido da Fonsagrada. Estivo connosco tamén Nieves Amado falando sobre as mascaradas do Val do Támega. E hoxe concluímos con Roberto de la Torre, fotógrafo, para falar un pouco, pois, do papel da fotografía dos fotógrafos na tradición e tamén un poquiño sobre o seu traballo, o seu traballo divulgativo, non? Como digo, todas estas conversas, as anteriores que fixemos nas nosas plataformas, están subidas en YouTube, iVoox, Spotify. Tedes conversas sobre diversidade de entroidos con antropólogos, antropólogas, investigadores, historiadores, que serve un pouquiño pois, para coñecer o significado do rito do entroido, o papel das mascaradas, a presenza dos animais, os sons, etcétera. Todo iso podedes velo xa nas nosas plataformas e agora, nada, vamos a darlle paso xa ao Robert e vamos a comezar con esta conversa que, como digo, será a derradeira destas quintas xornadas. Moi boas. Boas tardes, que tal? Que Gustoume tal? o Robert, así esa cordialidade. O Robert, de paso o Robert. Ben, gustoume. Claro, Claro que sí. claro, o sea, de feito, na anterior que gravei, que dicía Roberto de la Torre, dixen, joa, isto soname moi raro, chamarlle Roberto, non sei por qué. É como moi, sí, non, Robert. Está ben. Algúns chámame de la Torre, outros chámame de la Fuente, De la así de Fuente. broma en Laza Joder. chámame de la Fuente, pero bueno, sí, digo que entre ti e eu, sen problema, o Robert, gustoume o Robert, sí, señor. Nada, Nada, darche as gracias grazas por estar nas xornadas. por darme voz. Nada, vamos a falar hoxe un pouquiño sobre o teu traballo de divulgación e sobre todo este fenómeno do entroido, pero antes de nada, un pouco porque o teu traballo como fotógrafo é moi coñecido, redes sociais, fora das redes sociais, moitísimos entroidos, non? Pero, para que non o saiba un pouco, eso, como comezou o teu interese pola fotografía, non? Pois o meu interese pola fotografía naceu dunha curiosidade de cando era neno, que meu pai tiña unha cámara de fotos rusa, unha práctica, e foi unha época na que hubo un salto na fotografía nos anos 70. Empezaron a comercializarse para xente, usuarios normais de a pé, quero dicir, a xente que non se dedicaba á fotografía, pois cámaras reflex, cámaras con obxectivos intercambiables, que eran unhas cámaras que permitían moita máis creatividade que unha cámara compacta de carrete normal. Claro, aquilo foi unha especie de boom, todo o mundo quería ter unha cámara reflex na casa. E viña nunha maleta así, toda de pel, toda cuidadiña, e meu pai a tiña como un tesoro guardada. E era algo que un neno non podía tocar, porque poderíase romper. E claro, eu tiña sempre o rollo de que ya miraba e eu quería xogar con aquelo, eu quería que fora o meu xoguete. Pero claro, foron pasando os anos, evidentemente, afortunadamente, non me deixou xogar con ela, pero foron pasando os anos e un día, non sei nin que anos tiña, lle dixen, papá, esta cámara que tes aquí tal, usa, que está aí morta de asco. Bueno, pois veña. Empecé a trastear con ela, un pouco medio de broma, medio xogando, lle puxe en carrete e empecé a facer fotografías. E logo, a miña intención na fotografía, que empecé como todo o mundo facendo postas de sol, gaviotas na ventá, o sea, quero dicir, eu facía calquera cousa que se movía, eu lle tiraba unha foto. Pero se cadra co tempo e o feito de terme criado nunha aldea, a pesar de vivir en Vigo, eu criéme prácticamente nunha aldea, sí que tiña esa sensibilidade polo rural e polas nosas tradicións e polo xeito de vivir nunha aldea, e creo que esa mistura de que podo fotografiar esa base que traía do gusto pola aldea, polo rural, pois me levou un pouco por ese camiño, a fotografiar pois máis o rural e empezar coas tradicións. E logo pasaron os anos, fun evolucionando a miña forma de ver, tiven
montei unha asociación fotográfica cunha serie de amigos a nivel de Galicia, que se chama Fos Galicia. Facíamos, bueno, encontros para fotógrafos e saíamos por aí a facer, sobre todo, promover a cultura e as tradicións de Galicia dende un punto de vista, pois, de entusiastas da fotografía. E o pasábamos ben e aí empecé a conocer un pouco tamén a magnitude, non, da nosa cultura inmaterial. Despois desvinculeime un pouco, bueno, a asociación sigue outros camiños, eu empecé o meu camiño en solitario e empecé a fotografiar pois dentro deste ámbito da cultura, as tradicións e do rural todo o que me apetecía. Eu miraba que facían unha romería, unha festa, unha misa. A veces iba con algún compañero, ao principio iba con algún compañero, compartíamos vehículo, gastos e demais, e sempre se aprende moito de ir con alguén que leva máis tempo que a ti. Neste caso era un compañero que se chama Fernando, compartimos moitos anos de tal, pero logo cada un sigo o seu camiño, seguín o meu, el seguiu o seu, e empecé a seguir investigando. Pasou o tempo, eu tiña moitas fotografías, sempre digo o mesmo, tiña moitas fotografías, tiña moitos ladrillos, moitas fotos soltas, fotos de romerías, de tradicións, de cultos, de entroidos, pero o que non tiña, xunto con esos ladrillos, era o cemento. Entón, o cemento que me faltaba, a masa, aportoume a Rafael Quintía, o meu profesor de antropoloxía, que foi o que me ensinou que, máis alá de unha colección de fotografía, o que había nesas imaxes era un valor cultural. E el ensinoume cales eran os termos e cales eran as conexións que había, realmente, estudiando con el antropoloxía, cal era a conexión que facía forte o meu traballo fotográfico. Entón, de repente, tiña o cemento, que era a antropoloxía, tiña os ladrillos, que eran as fotos, entón empecé a construir traballos e sacar cousas adiante. Ata hoxe, pois iso fai, dende o principio, igual case 20 anos, máis ou menos. E o proxecto, un dos teus proxectos máis coñecidos é o de Microcosmos. Contanos un pouco o que, brevemente. Pois microcosmos o microcosmos é un termo que aprendín precisamente de Rafa, é unha construcción cultural sinxela para explicar algo moito máis complexo. É dicir, microcosmos é unha serie de fotografías de personaxes enmascarados de rituais tanto de invernía como do entroido, no que no seu traxe está compoñendo, está explicando un ritual moi complexo. Quero dicir, aí está hablando tanto nas súas roupas e nos seus atuendos, estános falando das colleitas, da importancia da zona na que vive. Quero dicir, se leva palla ou leva mimosas é porque nesa zona hai palla e mimosas, se leva cornos é porque hai animais, se imita cabalos é porque hai ganadería. Quero dicir, a propia personaxe estáche falando dun rito a través dun traxe que é algo aparentemente sinxelo, estáche explicando algo moito máis grande. Eso é o que concentra o microcosmos. Eu interpreto que estas figuras do entroido, neste momento no que eu as estou fotografiando, deste xeito tan eriático, tan postura, non? É como se fora unha estampa dun santo, non? É unha presencia poderosa e sagrada que está nun espazo determinado e nun tempo determinado, que é o que o pecha o círculo do microcosmos. Están as fotografías feitas durante o seu tempo no que aparece, na invernía, no entroido ou nos solsticios, e están tomadas nos lugares onde saen estas figuras enmascaradas. É un pouco que cerra ese círculo do microcosmos que tiven a sorte, pois, teño a sorte de estar levando bastante por diferentes países, estivo xa exposto en París, en Canadá, en Copenhague, en Portugal recentemente, a verdad que está tendo bastante repercusión, gusta, e sempre é agradable que guste o teu traballo, claro, evidentemente. E ademais, bueno, un traballo recoñecido, non? Que isto, e permíteme a brincadeira que vou facer aquí, que levou a que o ano pasado houbera xente no Entroido disfrazado de Robert de la Torre. Eso foi un bombazo, eso chorei cando me mandou un amigo de Aguas Santas as fotos de alguén disfrazado de min como a unha personaxe máis do Entroido, que logo falaremos disto das personaxes. Que logo mandamos a Rafa e eu... Pero bueno, fíxome moita ilusión, a verdad. De feito, teño que darlle unha aperta a ese rapaz, creo que era Antón, teño que darlle unha aperta e tomar unha cerveza con ele e brindar, porque pareceume brutal. Foi chegar ao punto máximo xa, o sea... Foi tremendo eso, eu lembrome aparte
eu mandarache a foto polo Instagram e estaba eu Mandaron con Ra ti. sí, estaba eu ali con Rafa e lle dixen: "Oye, estou eu enfermo ou ese vai disfrazado de Robert de la Torre?". E sí, sí, tal cual, e dixo: "Joder, mádalle a foto porque isto é eso xa é un paso". De feito, a Rafa ainda lle dicía eu outro día que hai stickers el en Instagram, o sea, en WhatsApp, lle dicía eu eso, ou igual que o Robert, case a xente disfrazada del no Entroido, eso xa é un paso cara arriba tremendo, eh. Eso é a cúspide da cadena alimenticia de todo isto, supoño. Sí, sí, Non, sí. a verdade que foi unha honra, foi divertidísimo e paréceme brutal, a verdade que está genial. Sí, sí. E un pouco, entrando xa máis en materia, despois este momento máis, de brincadeira, nestas 2 décadas que estás traballando, non, neste campo do Entroido, quería preguntarche, por unha parte, si ti notas algunha mudanza nos Entroidos e, por outra parte, que representa para ti esta festividade, non? Porque, efectivamente, non é só facerlle unha foto, senón que para facer estes traballos, e móstrase nos teus traballos, non, que hai unha especial sensibilidade e conexión con todo o que ti documentas. Entón, un pouco eso, que representa para ti e que mudanzas viches ao longo destes 20 anos? As mudanzas que notei nestes 20 anos precisamente evolucionaron co auxe das redes sociais. Todo aquilo que pode alimentar unha rede social hoxe en día, que é unha das formas de comunicación e de chegar a case prácticamente todo o mundo, fixo que todas estas tradicións evolucionaran dende un punto interno de como interpreta a xente que as fai. Quero decir, o que máis mudou, se cadra antes, aquí non quero puntualizar en ningún, porque non quero que naide se me enfade. Outro día comentaba Eliana que efectivamente o entroido é algo que foi sempre feito para a xente da casa, da comunidade. Non é algo que sea escenificado pos de fora. Pero sí que estes últimos anos estou notando que a evolución non é esa. Sí que o levan con orgullo e o fan para eles, pero sempre é agradable que veña xente de fora, sempre é agradable saír nas fotos na prensa ou saír nas redes sociais para darlle, darse a conocer. Eso é moi agradable, é moi bon. Ten un punto malo do que falaremos seguramente despois. Sí que mudou nese aspecto. Antes, igual os entroidos o facían porque era a súa tradición, estiveras ti ali ou non, eles iban a facer o seu entroido. Estivera un fotógrafo ou ningún espectador, solo para eles, o facían para eles. Hoxe parece que se está reforzando un pouco máis a través da organización, da creación dun cartaz, da organización de horarios e de días para contarlle a xente de fora cando empeza, que día é e que é o que se vai facer. Hai 20 anos eso non se facía. Facíase o entroido e punto. O entroido de aldea de Vilar de o que sea, que Vilares hai moitos. Pero non quero dar nomes, da igual, eso é o de menos. Sí que agora hai unha organización máis forte e iso sí que cambiou. Agora parece que se está facendo pros de fora. Inda que manteñan ese rigor de que é seu, como decía Liana, que é para eles, non é pros de fora. Sí que se está facendo deste xeito. Eso ten cousas boas e cousas, se cadra, non tan boas. Cal era outra pregunta que me dixeches, Borja? Un pouco eso, que a mudanza que notaches e logo eso, para ti que representa o Entroido? O entroido é o símbolo de identidade, e aquí podo falar como se fora Rafa, porque el é que me dá realmente as pautas, pero no meu modo de ver é a súa forma de expresarse, a súa forma de diferenciarse, de decir estamos aquí. E isto tamén se pode engadir á pregunta anterior. Eles tamén están orgullosos de mostrar o que son, de mostrar ese rito da comunidade que están facendo que é tan único e seu, o están mostrando os demais con ese orgullo. Eso é algo que a min sempre me fascinou. Isto é o que temos, isto é o que facemos e encántanos e é o que nos representa. Iso ten un valor enorme, porque tamén une a comunidade. A xente non sabería onde están algunhas das vilas onde se fan os entroidos porque se non se fixera o entroido. Non sei se me explico, quero decir, a xente coñece aldeas porque se fai entroido ali, senón non saberían ni onde están no mapa. Claro, É así. claro, É así, claro. entón estanlles dando unha identidade. A xente coñece unha vila polo seu entroido, non por outra cousa. Esta vila de tal, pois aí se fai un entroido tal, e coñezo polo entroido. Se non se conocería, co cual eso está alimentando tamén ese orgullo que teñen de ser conocidos por eso, e iso é fantástico. Claro, efectivamente. Eu, sobre todo, o que estás a comentar, non? Eu,
aparte tiven a sorte de poder falar sobre isto no Museo Galego do Entroido hai 2, 3 anos, sobre todo o tema da divulgación, de como afecta no Entroido as redes sociais, tal, lembrome aparte buscando información xa a finais dos 90, comezos do século XXI, falábase en algúns medios sobre congresos para abordar o tema da masificación dos entroidos, pero claro, naquele momento concentrado só en Laza, Xinzo e un pouquiño de nada Laza, pero casi nada, o sea, era eso e xa, non? É certo que eu noto, sobre todo dende a pandemia e dende que os móviles teñen a capacidade de poder subir cousas en directo, esa transformación, pero logo sempre penso, non? Que, claro, hai 100 anos a xente realizaba estes ritos porque acreditaba neles e había unhas pautas moi marcadas. A día de hoxe, parte deso desapareceu e é, en parte, xa unha representación, non? Aínda que, obviamente, para a xente ten, quer dicir, un trasfondo moi fondo, non? Porque ven dos seus antergos, conecta coa súa comunidade, non? Pero é un tema, como que ti dis, moi complexo, non? Porque xa partimos dunha base de que tal e como se representa o seu entroido non é como se facía hai 100 anos, claro. Sí, o factor o que comentas é a teatralización. O sea, Claro, estáse teatralizando. Eu teño estado en rituais enmascarados en Portugal, en Trás-os-Montes, e noto, eso sí que notei se cadra máis que no Entroido, que neste caso os caretos, que son as personaxes enmascaradas, burlonas que andan por ali, eu hai 15 anos, a primeira vez que fun, facían o que tiñan que facer, estivera eu ou non. E agora, a día de hoxe, é tal a cantidad de fotógrafos que os caretos están actuando pos fotógrafos. Entón están sí, sobreactuando para os fotógrafos. Están claro, facendo o maluco, como din eles, demais. Están facendo claro, demasiada teatralización para saír na foto. Entón, se o que buscas é saír na foto facendo unha broma, unha malucada destas, estás modificando a esencia do claro, careto en sí. O careto ten que facer bromas, pero non claro, ten que facer tantas cousas para saír na foto. Entón sí que se está claro. modificando aí. En Entroido está pasando se cadra algo menos, pero bueno, ás veces é imposible, tes que controlar se hai moitos fotógrafos e hai moita xente, acabamos interferindo no rito. Claro. Ti citabas ao dos fotógrafos, non? Nos últimos anos, como dicimos, hai un proceso de masificación de moitos. Eso eu tamén noto que dende a pandemia o tema do entroido foi como a máis, disparouse, non? E tamén hai unha presenza, ou alo menos eu que levo indo aos entroidos máis de 20 anos, unha presenza tamén moi grande, non? Medrou moito en cuanto a fotógrafos. O sea, quer dicir, a ver, fotógrafos eu lembro-se toda a vida e xa sabía nos 90, nos 80, non é algo novo, pero sí que é certo que houve un boom tamén, non? Co que conleva, ou igual que coa masificación de xente, non? Pois ves moitos entroidos, non? Algúns enfadados por certos comportamentos, outros encantados co seu papel respetuoso e co seu traballo, non? Entón, que opinas ti de todo isto? Que entendo que é un tema delicado, non? É delicado porque sí que é certo que se volvemos ao pasado, volvemos hai 10, 15 anos, 10 non, pero 15 e máis, sí, non era tan doado saber onde vai pasar algo. Hoxe en día, Claro, en calquer rede social ou calquer guía ou calquer tal, calquer fotógrafo de calquer parte do mundo sabe onde van salir nunha aldea pequena de Galicia, é así, isto sábese. sí, Entón, eso xenera, pois, moita máis afluencia de xente, é unha realidade, non se pode negar. E claro, unha cousa é un entroido grande onde están acontecendo moitas cousas e hai, pois, 20 ou 30, 40 fotógrafos. Vou dicir Laza, por exemplo. Laza é un sitio fantástico para facer fotografía, porque é un espacio amplio, lo que non está acontecendo só unha cousa, están acontecendo moitas cousas. Entón, nos podemos, claro, entre aspas, repartir ali 30, 40 fotógrafos que veñan de todo o mundo e non pasa nada. Casi non se nota a nosa presencia, porque é un sitio amplio, grande. Se cadra na Baixada Morena, pois é un pouco máis concentrado porque hai unha soa personaxe que estaba facendo algo e están ao redor os fotógrafos. Aí sí que se nota un pouco máis esa presencia masificada de fotógrafos. Pero logo durante o resto do entroido, que é maravilloso, igual aí hai 40 fotógrafos e non os ves, porque estamos entre comillas repartidos. Pero se vas a un entroido pequeno, onde fan unha cousiña moi pequena nunha aldea, onde hai 2 ou 3 personaxes, 35 veciños e 40 fotógrafos, aquilo é inasumível. É que non, claro, non, non, non se pode asumir, porque toda a xente que vai ali a ver aquilo, o que non vai a ver é unha marea de persoas con cámara ao redor dunha figura enmascarada. E é un tema delicado, porque eu mesmo,
o gallego fora transparente e non molestara. Eu mesmo ás veces molesto, pero sí que procuro, na medida do posible, primeiro, non interferir para nada no transcurso do rito, non parar as figuras, non molestar, que a veces é inevitable, puntualmente, inevitablemente molestas porque é o que hai, non pasa nada. Pero sí que ás veces algúns compañeros, algúns fotógrafos, teñen outra forma de interpretar, teñen outra forma de hacer, ou queren simplemente facelo así porque teñen ese gusto, sí que pois interfiren un pouco máis ou é a fotografía que queren, unha fotografía se cadra máis composta, e interfiren. Claro. Logo, a cantidad de fotógrafos non o podes controlar. Si somos 15 ou 20, pois estamos 15 ou 20, somos 15 ou 20 que molestamos, incluíndome eu. O que se cadra temos que facer un pouco ser máis conscientes nós do que estamos molestando e intentar tamén deixar respirar a festa, deixar respirar o ciclo, que as figuras enmascaradas, que son as que levan a gran maioría das fotos, pois que tamén teñan o seu espazo e que a xente que está por ali, pois que contemple algo máis que 40 fotógrafos ao redor da súa presenza. É complicado, é un tema moi complexo, moi complexo. É moi complexo, efectivamente. Por exemplo, relacionado con iso, que é algo que influe directamente, que falamos antes, non? É o tema das redes sociais. Ti como pensas que, o sea, que papel deben cumprir as redes sociais e a divulgación, non? No relacionado con todos estes ritos e tradicións. E entendo que é un tema complexo, non? Porque eu, que tamén traballo con iso, non? É algo que ves que pode, e témolo falado moitas veces aí, estabas con Rafa, non? Ti podes divulgar para aprender, para coñecer, para poñer en valor, pero logo tamén hai unha divulgación que consiste no clickbait, no engañar likes, en engañar visibilidade, en encher esa dopamina, non, da visibilidade, que é un tema moi complexo. Podemos velo, non? Estes días, el entroido máis antiguo del mundo, a máscara máis tal, cando realmente non hai un trasfondo de investigación aí. Eu, de feito, xa dende hai uns anos deixei pois, de compartir cartéis entroidos, subo moitas cousas despois do entroido, tal, porque, quero dicir, é un tema moi complexo. Entón, ti como ves, como se pode conxugar o que é a divulgación en sí e as redes sociais coa tradición? Porque é algo moi, moi complexo. É moi complicado, xa tivera a fórmula. Sí que é certo que as redes sociais axudan a dar a coñecer as cousas, e dar a coñecer e promover e dinamizar é algo que é bo, porque o que garantiza é a supervivencia tamén. Seguramente nestos últimos 20 anos habería algún entroido que fotografiei e que documentei que hoxe non existiría se non fora porque foi publicitado ou foi anunciado en redes sociais, ganou dinámica de que a xente o coñecera, que foran máis fotógrafos. E é certo, aporta cousas positivas e cousas negativas. Cousas positivas, pois eso, o mantemento das tradicións. Cousas Claro, negativas, as masificacións, porque todo o mundo pode chegar ali e non hai filtro. E os propios claro, que organizan, ás veces hai xente que está orgullosa de que veña moita xente ao seu entroido e hai xente que tamén non está tan de acordo porque nota que estáse masificando, que se está complicando cada vez máis a organización. E claro, é un monstro que se cadra non podes parar. É claro. un dragón que desperta e que non das parado. As redes sociais teñen moita culpa. É certo que moita xente, por exemplo, nas redes sociais o que busca é ese clic fácil, non? Esa visualización e non lle está aportando nada realmente cultural, nin está intentando facer un discurso documental. Simplemente o que quere ter pois likes ou clics e alimentarse diso. Eso tamén existe, pero supoño que eso se cadra en menor medida. Tamén pode haber o problema de que caiga a moda, sabes? Claro. De que isto sexa unha moda e de aquí a 5 anos volva a caer. Imagínate que peta Facebook ou que hai unha historia que tumba algo da unha desas redes sociais. En que queda Claro, todo reducido? Ao final, a cultura é o que fan nas aldeas e nos povos, é o que ten valor, é o que ten peso e o que ten que manterse. claro. E mentras, polo menos, non, tamén aproveitar o que son estas ferramentas para, pois eso, non? Un pouco para o que estamos facendo hoxe tamén, que é Sí, coñecer, aprender, formarnos, non? Eu creo que iso é importante e eu creo que tamén a xente destes entroidos tamén o detecta, non? De un pouco con que eu supoño que é algo que ti notas nas túas visitas aos entroidos rurais e según a actitude coa que vayas, a xente tamén che vai a recibir e che vai a coller dun xeito ou doutro.
Sí, eu despois de tantos anos sempre o comento, eu hai entroidos aos que xa non vou a facer fotos, vou a ver os Claro, amigos. Eu considero que o mellor que me levo tamén dos entroidos é precisamente coñecer a xente, amizades, sábese que como Robert, tal, non sei que, incluso ás veces me pasa que non vou a un entroido, Robert, non villeches este ano, joder, xa te vale, tal e cual. claro, sí, E eu iso interpreto como cariño que me teñen e claro, como respeto que me teñen máis ao lado do fotógrafo. Eu sempre claro, lles digo, a min non me considerade un fotógrafo, consideradme un colega, eu estou aquí con vos a disfrutar, a pasalo ben e a facer fotografía, que é o último, se cadra. Eu o que quero é disfrutar e tamén conocer. Que é claro. unha honra para min, é unha Sí, sorte poder sí, formar parte de algunha maneira coa miña cámara de todo aquilo. E a miña forma de agradecelo e de estar aí e de ter esa honra de formar parte é precisamente, pois, ser unha persoa, pois máis cercano, sabes? Quero dicir, estou aquí, son Robert, non son un fotógrafo. claro, efectivamente. Sí, a mí, de feito, xusto estes días tamén me falaron aí de 3, 4 entroidos, a ver se iba, tal, a ver se nos vemos, e moitas veces, claro, sábeche moi mal, porque queres coñecer outras cousas ou tes outros compromisos, e é como que xa te fiches un vínculo, non? Que vai máis Claro, alá do que tú fas, que eu creo que é o máis importante, non? Que por enriba de todo o que se poida facer a nivel profesional, non? E de divulgación. sí, sí, eu prefiro que me recorden por boa persoa que por bo fotógrafo. Claro, efectivamente. Preguntaban, a ver, cando anunciaba eu as conversas estes días, non? Hubo unha persoa que me mandou un privado e me dixo que se me daba tempo meterche unha pregunta que xa me esquecía, pero que penso que chegou a meter que dá tempo. Bueno, realmente eran dúas preguntas, non? Unha era si se pode vivir profesionalmente dedicándose á fotografía, especialmente neste campo, non? Como te dedicas ti da tradición. E a outra pregunta era se internacionalmente cales eran as reaccións das túas exposicións, non? Da xente de fora cando vía o noso entroido, porque é certo que internacionalmente non é tan coñecido como poden ser outros entroidos. É certo. Pois, vivir desto, a min non me resulta factible, non é factible porque se eu quixera vivir da fotografía tería que facer moitísimas máis fotografías e se cadra fotografías de cousas que non me teñen maior interés, ou fotografía comercial ou outro tipo de fotografía. Claro, Entón tamén pervirtiría a miña conexión coa fotografía. A fotografía é un vehículo, un instrumento de comunicación para eu expresar o que eu penso, o que eu sinto a través dunha cámara reflexado nas miñas imaxes. Tamén quero volcar algo de min no meu traballo. E non podería vivir da fotografía neste caso. Sí que, pois, prensa e todos estes compañeros fotógrafos sí que viven desto, pero claro, están tamén supeditados a ter que facer outras cousas. A prensa non fai claro, só isto. Xente que claro, viva da fotografía documental deste tipo, na península haberá 3, 4 persoas como moito, Cristina García claro, Rodero, Cristóbal Lara, e pode haber algún máis, pero da fotografía documental 100% vivir é claro. complicado. E É moi casi, complexo, que non é casi moi complicado, non, é casi considero que é imposible, o sea, e claro, máis sabendo tanta oferta, o sea, date conta, eu non son nin de lonxe o mellor fotógrafo de todo isto, hai moitísima xente moito máis boa que a min. claro, Está promocionando o seu traballo, querrá vivir desto e tampouco dá, entón teño que claro, buscar os garbanzos por outro lado, é o que hai, este é o meu tal. claro, E a nivel internacional sí que é certo que ás veces, aínda que son un pouco atópico, parece que os de fora valoran máis que nós mesmos isto, pero é certo, a eles, a xente de fora, isto lle parece super exótico, sabes? Parécelle claro, algo completamente, pois, ancestral, é unha cousa que alucinante, xa, claro, eu vendo fotografías do meu traballo de microcosmos a través da miña páxina web, podo decir que vendo bastante para ser fotografía, porque estou contento por eso, porque aínda vou sacando unhas arandelas para pagar, pois mira, gasoil e algunha cousiña por aí, pero quero dicir, non as vendo nin pa ganar cartos como tal, para facerme rico, evidentemente, as vendo para pagar algún gasto. Sí que estou vendendo a gran maioría, fácil o 90% en Estados Unidos, en Francia, en Alemania, claro, en Reino Unido, vendín algunha para India, en Galiza sí que vendín, claro, a xente que me vai conocendo, evidentemente que ten cariño Entroido, sí que houbo ventas, pero a nivel, pois, nacional pode haber, non sei,
pode ter vendido, que sei, 5 10 fotos, como Claro. moito. A gran maioría van para Estados Unidos. Ostras, E algo que me encanta, o sea, encántame que alguén poña ese cadra no seu salón ou que coleccione este tipo de lámina como produto de arte, porque é certificada e firmada, pois que claro. estea en Estados Unidos ali posta ou en Reino Unido ou en Francia. A mí paréceme especialmente interesante porque tamén doulle ese valor, non? Con ese orgullo, do que significa o entroido ou o fenómeno do enmascaramento. A min paréceme fascinante, verdad, gústame eso. E falábamos antes sobre o fenómeno da masificación, como pode deturpar certas celebracións, pode incluso destruílas, pero ti pensas que o despoboamento podería ser a maior ameaza que hai a día de hoxe para moitos entroidos? Sen dúbida o que máis dano lle fai a a celebración destes ritos do entroido e de calquera outro rito, aínda que sea unha romería, unha festa da aldea, o que sea, é que se non hai xente non hai quen o faga. Moitos sitios Claro, están aguantando porque a xente nova ten esa teima maravillosa de decir vamos a manter o que se facía antes aquí. Que pasa? Que eso sí que ten ese punto de teatralización se cadra máis marcado, porque non claro, deixa de ser xente que ten algún tipo de vínculo con esa aldea ou con ese pobo que vai aí durante o entroido a poñelo en marcha. Pero bueno, non lle quito valor, porque efectivamente, inda que sea desta forma, polo menos mantense vivo. O entroido, como claro. di Rafa, é un fenómeno vivo que evoluciona e vaise transformando. Neste caso, a despoboación, pois si se está suplindo con xente que ten vínculo na aldea e o repite o rito, pois fantástico, benvido sea. Claro, claro, efectivamente. Que de feito non estamos vivindo, non sei se ti o detectas, ese boom de recuperación de moitísimos entroides, cada vez máis, algúns de mellor xeito, outros de peor xeito, pero quero dicir, é como que, ou alo menos eu percibo, que está vendo un boom de entroides, cada vez aparecen novos e isto vai algo a máis e é como que está xerando un efecto dominó nese proceso de recuperación e dignificación, non? Sí que o noto. De feito, cada ano, nestes últimos 5 anos, parece que están recuperando 2, 3, 4, 5 máscaras en toda Galicia. A ver, de todos xeitos, para o meu traballo non é algo que sea imprescindible, quero dicir, eu o fotografío ou non é algo que me Claro, obsesione, non, ter esa fotografía, algo que sale, se me gusta, me interesa fotográficamente, podo ir a fotografialo ou non. Pero sí que é certo que moitas veces parece que estás en ese boom, ese ansia, non, por ter unha figura. Aquí había Entroido, temos que recuperalo. Está claro, facendo que algunhas cousas se fagan, pois, daquela maneira. E xa non tanto o bo facer da recuperación en canto a recompoñer unha máscara ou recompoñer o que facía, senón o bo facer de sentar unha base, de que se manteña. claro, Porque se ti fas así rápido e correndo, inda que te quede unha figura, o que máis se ve, é a máscara, por exemplo. Se ti recuperas unha máscara, por ben que a fagas, a recuperes, mal que ben, a reconstrúas, se non, construes na propia xente da aldea ese sentimento de que aquí se facía isto e ímolo seguir facendo cando claro, pase a moda da recuperación, ao final acaba claro, morrendo. Houbo algún entroido que coñezo que recuperaron a máscara ben feita, como era, o seu proceso tal e cual, pero non estaba, dentro da xente da aldea esa necesidade claro, de representar o entroido, de sacalo, non tiñan xa, eso morreu. claro, Xa non tiñan ese rito dentro. Entón, ao final, a xente, os que organizan claro, teñen que andar a arrastrar, veña, vamos, hai que vestirse, tal, buah, claro, sí, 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 sí. que vou a ir a non sei onde, que tal. Entón, se a xente non ten esa vontade, por máis máscara que teñas, non vai salir. Non vai Claro, salir adiante, vai acabar morrendo outra vez. claro, efectivamente. E ti, por ir concluindo, isto igual a pregunta é un pouco un compromiso, así que podes responder si queres e se non, non. E é que Dalle, se dalle. tiveras que decir un entroido, non digo o teu preferido, pero un entroido que ti dixeras: "Buah, este sorprendeume a primeira vez que o vin", o sea, foi algo que me impactou. Pode ser pola mascarada, polo rito, polo que sexa, pola xente. O sea, non sei se tes algún que digas ti: "Buah, este Pois este mira, encantoume". voume mollar porque eu os entroidos os quero moitos, os quero moito e non digo
é como quen queres máis a papá ou a mamá, o sea, eso non Xa, ten. xa, Gústame todos, claro. non hai mellores nin peores, son simplemente distintos, cada un ten a súa. Claro, Pero por eso non digo un preferido, senón eso, un que te un que me impactara impactara. especialmente, pois foi, o ano pasado, si, foi o ano pasado, non hai 2 anos, creo que estiven no Entroido de Piornedo de Ancares, Sí, porque é un sitio moi alonsado de todo, no que recuperaron un Entroido, recuperaron, porque, bueno, puxeron en marcha outra vez, porque como tal non necesitou unha recuperación, simplemente o volveron a facer. claro, Non houbo un estudio de como eran e tal, bueno, simplemente a xente dali, vamos a facer o Entroido como era antes, e o fixeron. Non houbo alguén de fora que lles dera pauta, ou o que fora. Ali salen os maranfallos, que son as personaxes, como era a gran maioría dos Entroidos durante centos de anos, estou casi seguro que era ir de calquer maneira, roupa vella, farrapos, e tapar a cara co que sea. Un farrapo, un cartón, neste caso, nos maranfallos utilizaban caixas de cartón con buratos e tal. E o que máis me chamou a atención foi que ali a dinámica era que non había dinámica. É dicir, sí, se xuntaban as máscaras, van pola aldea, entran na casa de alguén que ten ali a cociña de ferro, ali cunha xentiña, entran dentro, tocan as gaitas, ali unhas panderetas, tomanlle algo ali, fan ali un pouco tal e van a outra casa. Ese é o Entroido. O sea, sí, disfrutar, ir de casa en casa, esa dinámica tan pouco teatralizada, pero tan ben orquestada dende o punto de vista da improvisación, de ir cos maranfallos por unha aldea tan espectacularmente preciosa e bonita como é no teito de Galicia, casi nos Ancares, pareceume fascinante, pareceume completamente fora de todo o que tiña vivido estes anos. E pareceume moi digno de decir: "Buah, isto é precioso", pero claro, aquelo está tan lonxe de todo sí, que sí, creo que sí, está hasta ata fora de alguén que quera ir a ver aquilo, ten que ser alguén con moita pretensión de ver un Entroido deste tipo. O sea, o gran público nin de coña iría aí. O sea, e que van ademais fotógrafos e son xente que ten un interés especial en coñecer esta sí, sí, cultura, pero non é un Entroido accesible como pode ser, Laza, Viana do Bolo ou Manzaneda ou Verín o Xinzo. sí. E que ti Son ali vas testos participar ou non podes facer nada. e aí, evidentemente, tes que participar, é que senón non eres nada ali, tes que Sí, formar parte daquilo. E é como mellor o vas disfrutar, evidentemente, coñecelo dende dentro. claro, Como sea, pois poñer unha roupa vella, un farrapo, calquer cousa. E supoño que ese Entroido impactoume especialmente porque levaba uns anos acumulando, si que demasiado Entroido impostado e con esta teatralización, que non é malo nin peor, senón que como de repente atopei como un Entroido parado no tempo, un Entroido que gardaba unhas características da esencia do Entroido tan fortes e tan bonitas que de feito vivino especialmente dun punto de vista de disfrute máis alá da fotografía. claro. Encantoume ese Entroido. Claro, sí, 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 no, aparte é curioso que comentes ese, non? Porque, bueno, ali efectivamente en Piornedo fan un traballo de divulgación, bueno, de cultura, tradicións, o sea, a Festa da Pandeira, a xente de Lola e Solina de Teitos e Piornedo fan un traballo que para min son, vamos, son referentes, non? Pero que, curiosamente, Sandra, a miña parella, e eu, hai 3 anos, fomos ali os Cantares e Reis en Piornedo, a comezos de xaneiro, tú imagínate, nevado, que basicamente era ir con eles ás casas, en algunhas casas estaban coa matanza, entrabas ás cociñas, o sea, foi unha experiencia, o que diste tal cual, para min foi a mellor experiencia que vivín neste ámbito na miña vida, e foi con eles tamén porque era algo, o sea, eso, nun contexto e cunha celebración que tiña de todo menos teatralización, non? O sea, Estou de acordo completamente contigo. Lola é unha das persoas que máis está tirando, é fascinante o traballo que está facendo, pero claro, é tal cual o que dis, chegar alí e verte nunha situación na que non hai teatro, non hai imposición, non hai mm, necesidade nin sequera de quedar ben, de saír ben na foto, non hai necesidade de horarios, non hai sí, sí, necesidade de nada, a única necesidade de celebrar o Entroido, que estamos no tempo de Entroido, ir polas casas, tomarlle un viño, comer algo, estar ali no ao carón do lume e facer a súa dinámica de entroideira. A mí pareceume claro. fascinante. Fascinante, sí. Pois un pouco con esta última resposta túa, poñemos punto e final. A idea un pouco, pois, esta charla non era que nos achegaras a túa visión dende o teu campo e tamén, bueno, poder coñecer, ao final, que ti és unha persoa a día de hoxe, pois, moi recoñecida polo teu traballo e que tamén és moi coñecida no mundo dos entroidos. Dicíache antes, fora de cámara, que a mí, por exemplo, todo o mundo
todos os entroidos que me falaron de ti sempre me falaron ben, entón eso indica algo bo, non? Que nestes tempos, a parte moi difícil, que conseguir unha unanimidade, non? Entón, nada, a miña idea era pois poder mostrar brevemente o teu traballo e nada, como digo, agradecerte pois a tua disponibilidade, que sei que viñeches aquí á presa e correndo. Non pasa nada, Borja, moitas gracias a ti, gracias a todos, e disfrutade deste tempo noso favorito do ano, e viva o Entroido. E que viva o Entroido e verémonos polo Entroido. Verémonos seguro, porque Seguro, vamos cuadrar seguro. seguro. Graciñas, Unha aperta nada, a ti, Borja. para aperta. Para a xente que nos estades a escoitar, como digo, estas xornadas rematan, tedes todo subido nas nosas plataformas, nas próximas horas subiremos esta derradeira conversa e aí podedes seguir escoitando e vendo todo relacionado co Entroido. Nada máis, deixámolo aquí, moitísimas grazas. Chao. Chao. Grazas.